Ola, son Nuria Rei, orientadora da Área de Orientación Laboral e Emprego da Universidade de Santiago. Neste vídeo imos coñecer os programas de prácticas aos que poden acceder os estudantes e titulados da Universidade a nivel estatal, cunha convocatoria aberta ou ben durante todo o ano ou ben cunha convocatoria anual. Os primeiros programas de prácticas que imos ver son os da Fundación Universidade Empresa, máis coñecida como FUE. Esta fundación foi creada por iniciativa da Cámara Oficial de Comercio e Industria de Madrid co apoio das universidades madrileñas en 1973. Seu obxectivo é permitir aos estudantes e titulados que poidan poñer en práctica os coñecementos adquiridos durante a súa formación académica e poidan, ademais, seguir formándose en iniciativas, metodoloxías ou tecnoloxías que sexan de utilidade para o seu futuro profesional, a través de prácticas remuneradas e titorizadas en empresas. Para conseguir este obxectivo, a FUE conta coa colaboración de diferentes empresas nas que os estudantes e titulados poden realizar as súas prácticas. Algunhas destas empresas son as que podemos ver na imaxe, como Acciona, Grupo Red Eléctrica, Telefónica, Vodafone, ata 800 empresas colaboradoras. Como comentábamos anteriormente, os programas da FUE combinan prácticas en empresas cun programa de formación específica realizada polos estudantes e titulados e supervisada polas universidades. Imos ver 4 programas de prácticas aos que poden acceder os estudantes e titulados de todas as universidades españolas e, polo tanto, os da Universidade de Santiago. Estes programas son Gaia, combina prácticas en empresas cun máster en Decision Making and Innovation 2.0. Bridge, combina prácticas en empresas cun máster en Productividade e Desenvolvemento Persoal. Citius, combina prácticas en empresas cun programa de iniciación profesional na empresa. E, por último, Optimus, combina prácticas en empresas cun programa en capacitación profesional para universitarios. Imos a coñecer, en primeiro lugar, as características de cada un de estes programas e, a continuación, entraremos na súa plataforma para poder acceder a eles. Programa Gaia. Combina a estancia en prácticas nunha empresa cunha formación orientada á adquisición de competencias profesionais, impartido online e en inglés. Obterase un certificado da empresa na que se realicen as prácticas e un título propio da Universidade de Alcalá, neste caso o Máster en Decision Making and Innovation 2.0. Cales son os requisitos para poder acceder a estas prácticas? Ter menos de 30 anos, mozos e mozas que xa conten cunha titulación universitaria ou mozos e mozas universitarios que vayan a titularse próximamente. Obter o título universitario nos últimos 4 anos. Non ter disfrutado con anterioridade dunha estancia de prácticas de similares características e non ter experiencia profesional relacionada coa titulación. A convocatoria está aberta durante todo o ano. A duración será de 6 meses, prorrogable a 12, cun período de descanso que determina a empresa. A contía como mínimo de 800 euros brutos mensuais, segundo país, destino e a xornada, e o lugar en empresas españolas nas súas oficinas en España ou nas súas oficinas internacionais, sempre empresas colaboradoras do programa. Programa Bridge. Combina a estancia en prácticas nunha empresa cun programa de formación online sobre productividade e desenvolvemento persoal. Obterase un certificado da empresa na que se realicen as prácticas e un título propio da Universidade de Alcalá, neste caso o Máster en Productividade e Desenvolvemento Persoal. Requisitos para poder acceder a estas prácticas? Ter menos de 30 anos, mozos e mozas que xa conten cunha titulación universitaria ou mozos e mozas universitarios que vayan a titularse próximamente. Ter obtido o título universitario nos últimos 4 anos. Non ter realizado con anterioridade un programa similar e non ter experiencia profesional relacionado coa titulación. A convocatoria está aberta durante todo o ano.
A duración será dun ano cun período de descanso que determina a empresa. A contía mínimo de 700 euros brutos mensuais e o lugar en empresas españolas colaboradoras do programa. Programa Citius. É un programa que consta dun plan académico de formación impartido na Universidade Autónoma de Madrid e unha estancia de prácticas nunha empresa. Obterase un certificado da empresa na que se realicen as prácticas e un título propio da Universidade Autónoma de Madrid, neste caso un programa de capacitación de iniciación profesional na empresa. Requisitos para poder acceder a estas prácticas: ter menos de 30 anos, posuir un título universitario oficial que se adecúe ás prazas ofrecidas en cada convocatoria, obter o título universitario nos últimos 4 anos, non ter disfrutado anteriormente dun programa similar e non ter experiencia profesional relacionada coa titulación. A convocatoria está aberta durante todo o ano. A duración será dun ano cun período de descanso que establezca a empresa. A contía será como mínimo de 800 euros brutos mensuais e o lugar en empresas españolas colaboradoras do programa. Programa Optimus. Programa creado pola FUE e a Universidade Francisco de Vitoria, que combina prácticas en empresas cun programa de formación específica. Obterase un certificado da empresa na que se realicen as prácticas e un título propio da Universidade Francisco de Vitoria, neste caso un programa en capacitación profesional para universitarios. Requisitos para poder acceder a este programa: ter menos de 30 anos, posuir un título universitario oficial que se adecúe ás prazas ofrecidas en cada convocatoria, ter obtido o título universitario nos últimos 4 anos, non ter realizado con anterioridade un programa similar e non ter experiencia profesional relacionada coa titulación. A convocatoria está aberta durante todo o ano. A duración será dun ano cun período vacacional que determina a empresa. A contía será como mínimo de 800 euros brutos mensuais e o lugar en empresas españolas colaboradoras do programa. Para acceder a todos os programas de prácticas da FUE vistos ata agora, teremos que entrar no seu portal de prácticas coñecido como Talentoteca. Esta sería a páxina principal da súa web. Aquí poderíamos buscar prácticas por titulación, palabra clave ou empresa, ou ben buscar as prácticas nunha determinada cidade. Tamén temos información das empresas que colaboran co programa, das prácticas que ofrecen, noticias e novedades das empresas e as prácticas máis destacadas no momento actual. O que nos interesa é facer unha búsqueda de prácticas. Entón imos a buscador e podemos ver todas as prácticas, prácticas por empresa ou prácticas por programa. Cliqueo en ver todas as prácticas e aquí terei todas as prácticas que están publicadas no momento actual. Imaxinémonos que me interesan prácticas Administración Madrid, en Leganés e 800 euros brutos mensuais. Ver máis información. Pois aquí tería que se tratan de prácticas da Universidade de Alcalá, na empresa Sonibética, 8 horas diarias e donde tería o centro de traballo en Madrid. Que perfil busca a empresa, cal é o plan de formación proposto, e digo, pois sí que me interesa solicitar a plaza. Pero que é o que ocorre? Que non estou rexistrada. Entón, o primeiro que teño que facer é crear a conta. Unha vez que a teña, poderei solicitar esta práctica. Vemos que trátase de un programa Bridge e podemos compartilo nas nosas redes sociais, podemos enviar a oferta por correo electrónico e por WhatsApp. Vamos a facer agora a búsqueda por empresa. Entón, temos aquí todas as empresas colaboradoras do programa con as súas ofertas. E vou a interesarme por Siemens, que ten neste momento 12 prazas. Ver todas as ofertas. Entón, aquí teño toda a información das prácticas que ofrece esta empresa.
en que consisten, cales son os requisitos, onde realizaránse as prácticas e onde teño que apuntarme. Estas serían as prácticas dispoñibles. É exactamente igual que no caso anterior. Si clicamos en ver toda a información, teremos información detallada sobre a práctica. E agora vamos a facer a búsqueda por programa. E aquí teremos todas as prácticas do programa Gaia, Bridge, Citius e Optimus. Sabemos que esta sería a formación que comprende cada programa. O máis importante é que temos que estar rexistrados para poder solicitar a praza de prácticas que nos interese. Se imos outra vez a buscador, vamos a facer agora a búsqueda da práctica por cidade. Clicamos e temos dúas en Santiago de Compostela, mecatrónica e enxeñería eléctrica. Pois vou a darlle a de mecatrónica. E aquí tería máis información das prácticas en Santiago de Compostela. Como poderedes ver, é moi faciliña de utilizar. Talentoteca, además de ter a súa versión para ordenador, preséntase en forma de app que podes descargar para Android e iPhone. Cales son as súas ventaxas? Formato máis intuitivo que as páxinas web, acceso ás 24 horas do día, podes compartir ofertas nas distintas redes sociais, terás acceso a oferta no mesmo momento da súa publicación, podes crear alertas personalizadas e podes observar a evolución da túa candidatura. Vexamos como funciona. Unha vez descargada a app, entraremos nela e teremos que introducir o email e o password. É dicir, teremos que estar rexistrados para poder solicitar as ofertas de prácticas nas que estemos interesados. Se imos ao menú principal, o primeiro que poderemos consultar son as ofertas de prácticas e poderemos facelo de dúas formas. Consultar todas as ofertas vixentes no momento actual ou ben facelo por empresa e consultar as ofertas das empresas colaboradoras da FUE. Imaginemos que estamos interesados nas ofertas de Ferrovial. E de todas as ofertas, interésame, por exemplo, prácticas en Dereito Madrid. Cliqueo en ver oferta completa e aí teño a información detallada sobre a mesma. Unha praza de prácticas para incorporarse en maio de 2020, que é o que ofrece a empresa, actitudes dos candidatos, a remuneración, horario, o centro de traballo, que perfil demanda a empresa, moi importante. Como podemos observar, trátase de un programa Gaia que podemos compartir nas nosas redes sociais. E se estamos interesados, quero solicitar esta plaza. Que ocorre? Que como eu non estou rexistrada, non podo acceder a ela. O que teño que facer é ir ao menú principal e darme de alta, rexistrarme. E unha vez que este rexistrada, xa podrei solicitar esa plaza. Que máis información podo obter na app? Información sobre a propia plataforma, información detallada sobre Talentoteca, información detallada sobre os programas da FUE. E se quero facer algunha consulta ao equipo de Talentoteca, contacto, teléfono, mail, a web e as súas redes sociais. Tamén terei información sobre a Fundación Universidade Empresa. Entón, como podemos observar, trátase de unha app que é unha ferramenta
útil para poder acceder de maneira instantánea ás nosas candidaturas sin ter que conectarnos a Internet. Outros programas de prácticas a nivel estatal son os da Fundación SEPI. Esta fundación é unha das primeiras entidades en promover e xestionar bolsas de formación práctica en España. Os seus programas veñen desenvolvéndose dende 1980, conxuntamente con varias empresas, tanto públicas como privadas. A Fundación SEPI promove dous tipos de programas. Un programa de iniciación á empresa, onde a Fundación define a súa estructura e na que participan diferentes empresas, e programas especializados onde a Fundación colabora cunha única empresa e esta a que propón as características das prácticas. O obxectivo das bolsas de iniciación á empresa é proporcionar aos mozos e mozas sin experiencia profesional unha formación práctica no mundo empresarial. Os requisitos para poder acceder a elas son ter unha titulación universitaria, non ter desempeñado traballo profesional relacionado coa titulación, non ser beneficiario de algún programa de bolsas da Fundación con anterioridade e requisitos específicos que se establezcan en cada convocatoria. Realízanse dúas convocatorias anuais, en febreiro e en setembro, incorporándose os bolseiros en maio e en novembro. A duración da bolsa é de 6 meses, prorrogable por outros 6 a proposta da entidade colaboradora. A contía, como mínimo, é de 885 euros mensuais e seguro de accidentes, e o lugar en empresas colaboradoras do programa. En canto aos programas especializados, é a empresa colaboradora a que establece os requisitos exixibles aos bolseiros, definindo o calendario da convocatoria, o perfil académico e os niveis de idiomas e informática, as habilidades e coñecementos complementarios, e a duración da bolsa e a dotación económica. Para ter máis información sobre estes programas, vamos a entrar na web da Fundación SEPI. Esta sería a páxina principal. Imos a ir directamente a becas de empresa, que é realmente a opción que nos interesa. Aquí temos presentación, que é información xeral das bolsas que promove a Fundación, información detallada de como funcionan. Logo temos tipos de programas, o programa da iniciación de empresa e os programas especializados dos que xa falamos anteriormente. Convocatorias novas, é dicir, aquelas co prazo de solicitude aberto. Neste momento, as únicas que temos son as de Telefónica Talentum. Se clicamos, podemos obter información das bases da convocatoria, as entrevistas realizaránse en Madrid, o formulario de solicitude, moi importante se estamos interesados nestas prácticas, e o prazo de presentación, que será o 15 de decembro de 2020. Tamén podemos consultar as titulacións requeridas. Aquí temos que, como podemos observar, son moitísimas. Imos de novo á páxina principal da Fundación e imos a entrar na base da convocatoria. E teremos información detallada destas prácticas en concreto. Cales son as características da convocatoria, das bolsas, a distribución xeográfica, os beneficios do programa, etc. Imos de novo á web. Outra opción que temos é o dos programas en curso. Podemos consultar as bases de convocatorias anteriores nas que os bolseiros están desenvolvendo a súa formación práctica no momento actual. Unha opción moi interesante é a de interesados en futuras bolsas. Imaxinémonos que estamos interesados en estos programas de prácticas, pero non queremos estar continuamente entrando na web. Entón, o que podemos facer é cubrir os datos que vemos ahora mismo na imaxe
apellido, un nome, nacionalidade, o teléfono, e recibiremos no noso correo electrónico todas as convocatorias das bolsas que publique a Fundación. Tamén podemos consultar a evolución da nosa solicitude no caso de que nos inscribamos en algún programa de prácticas. E dentro da web tamén teñen un portal de bolseiros e un portal de empresas nas que para poder entrar hai que entrar con a clave. Ata agora vimos as prácticas que teñen unha convocatoria aberta durante todo o ano e para todo tipo de titulacións. Con todo, hai outros programas de prácticas que teñen unha convocatoria anual e que son específicas para determinadas titulacións, como poden ser, por exemplo, as bolsas da Biblioteca Nacional de España, que comprende bolsas en biblioteconomía, en xestión cultural, en publicacións e en deseño gráfico. Outras bolsas poden ser as de colaboración do Ministerio de Educación, que permiten aos estudantes que vayan a finalizar os estudios de grao ou que estean a cursar o primer curso dun máster universitario oficial iniciarse en tarefas de investigación vinculados cos estudios que estean cursando. Temos tamén as bolsas da Axencia EFE La Caixa para estudantes e titulados de comunicación audiovisual e xornalistas. As bolsas de formación arquivística, documental e bibliotecaria, que son bolsas do Senado. Bolsas culturés, para xestores culturais do Ministerio de Educación. Bolsas de desenvolvemento tecnolóxico do Instituto de Astrofísica de Canarias, para estudantes de física. Bolsas de formación no Instituto Xeográfico Nacional, entre outras moitas. Onde podemos consultar as convocatorias de todas estas prácticas? Existen varias fontes de información, pero ímonos centrar nos boletíns e diarios oficiais, na web da Dirección Xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado, xuventude.net, e no apartado de convocatorias de bolsas de emprego do Instituto da Xuventude. O Boletín Oficial do Estado é o diario oficial no que se plasman as leis que se aproban nas Cortes Xerais, as disposicións que emanan do Goberno de España e das distintas administracións autonómicas. Pero nel tamén se publican convocatorias de axudas, subvencións, bolsas e outro tipo de asuntos. En definitiva, trátase dunha publicación na que aparece todo aquelo que nos afecta dunha maneira ou de outra como cidadanía, polo que é importante consultalo para atopar información que resulte do noso interese. O BOE públicase habitualmente de luns a sábado, unha vez ao día, aínda que pode publicarse calquer día da semana e mesmo varias veces, en edicións extraordinarias. Temos varias opcións para consultalo. En primeiro lugar, podemos clicar sobre Último BOE e accederemos ao último BOE publicado identificado con a súa data e con o seu número. A partir de aquí temos varias opcións. Consultar o sumario, ben en PDF ou en outros formatos dispoñibles, e percorrer toda a páxina en procura da información particular que estamos buscando. Ou ben, se coñecemos a sección ou o departamento no que debería de aparecer o que estamos buscando, facemos a selección en seccións ou ben en departamentos. Se a información que queremos atopar publicouse noutra data, imos directamente a calendario e poderemos buscar o día concreto ben a través do calendario ou no campo no que podemos introducir manualmente a data. Esta é unha boa opción para facer a búsqueda do BOE unha vez a semana e consultar todos os días que nos interesen. Por último, se descoñecemos a data de publicación da información que buscamos, entonces teremos que ir a buscar en BOE. E poderemos facer a búsqueda por título, departamento, texto, dependendo da información que coñezamos en ese momento. Outra opción que tamén é moi interesante e que está na páxina principal é a de buscar.
E aquí podemos facelo por legislación, en todo o BOE, notificacións, ou ben por persoal, outras disposicións, buscar en todo o BOE. A nós o que nos interesa neste momento son as bolsas. Entón, clico en bolsas e terei un apartado con todas as bolsas publicadas no Boletín Oficial do Estado e que están vixentes no momento actual. Outra opción que quero comentarvos é a de Mi BOE, que me permite suscribirme gratuitamente aos seus servicios de alerta e recibir información por correo electrónico das últimas novas publicadas sobre asuntos que sexan do meu interese. Por exemplo, interésame as bolsas, entón creo unha alerta e recibirei todos os días as bolsas publicadas no Boletín Oficial do Estado. Quero facervos tamén mención a que nesta páxina principal do BOE podedes consultar os outros diarios oficiais, ben da Unión Europea, ben boletíns autonómicos ou provinciais, e poderedes acceder a outros programas de prácticas a nivel autonómico e a nivel internacional. A Dirección Xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado é un departamento da Consellería de Política e Social que ten como obxectivo atender as necesidades e inquedanzas da poboación nova residente en Galicia. A través da súa web, xuventude.net, pretenden que os mozos e mozas estén informados de todos os programas e servizos que ofertan desde esta Dirección Xeral como dende outros departamentos da Xunta de Galicia e demais organismos e entidades. Na web podemos consultar información sobre actividades, formación, bolsas e axudas e premios e concursos. Dentro de bolsas e axudas, pois temos bolsas para idiomas, formación práctica, mobilidade. Se clicamos en idiomas, bolsas para aprender idiomas, tanto a nivel autonómico, nacional como internacional. Temos tamén bolsas de formación práctica, que actualmente están vixentes, bolsas a nivel internacional, e dentro da convocatoria xeral temos un boletín quincenal onde podemos consultar axudas, subvencións, bolsas e premios, e teríamos o boletín da última quincena, que teríamos quincena del 12 de maio al 25 de maio, e aí teríamos toda a información tanto de convocatorias de bolsas como tamén convocatorias de axudas a nivel tanto autonómico como a nivel estatal. O Instituto da Xuventude é un organismo público adscrito ao Ministerio de Sanidade, Consumo e Benestar Social, e a súa actividade principal está dirixida a promover accións en beneficio dos mozos e mozas. Na súa web poderemos atopar información sobre ocio, mobilidade, cooperación, programas europeos e voluntariado dirixido a toda a mocidade. Se imos á páxina principal e clicamos en convocatorias, accederemos a información de actividades, bolsa de emprego, cursos, premio e enseñanza. Clicamos en becas e emprego e obteremos información sobre todas as bolsas, prácticas e axudas a nivel autonómico, estatal e internacional dirixido aos mozos e mozas. Por último, quero facer referencia ao Boletín de Información Profesional, BIP, que elaboramos todos os meses na área de orientación laboral e emprego. Para acceder a él, tedes que entrar na nosa web. Imos entón á páxina da Universidade de Santiago, usc.es, clicamos en Emprego, área de orientación laboral, e dentro de novidades tedes Boletín de Información Profesional. Temos o último boletín publicado, BIP de maio 2020. E teremos información de orientación das ofertas de orientación laboral,
ofertas de emprego e bolsas de investigación, de emprego público, actividades de formación e temos a de prácticas e bolsas. Clicamos e teremos aí información de todas as prácticas a nivel autonómico, estatal e internacional con plazo vixente neste mes. Lembrade que podedes contactar con nós a área de orientación laboral a través do noso correo electrónico, da nosa web e das nosas redes sociais. Poderedes ampliar información sobre as prácticas ou calquera consulta relacionada coa vosa empregabilidade. Esperámosvos!